Simplemente, antes de nada, creo que agradecer a familiares, profesorado, alumnado, autoridades, a organización. Creo que nos merecemos un fuerte aplauso por estaros aquí, participando en esta jornada. Bueno, creo que por lo menos pasamos ben, disfrutaremos moito e nada, vamos agora a dar paso ás autoridades que tamén nos mandan unhas palabras e despois entrará o membro do xurado que dará a valoración de que son os gañadores e facemos unha pequena foto e se nos vamos, sí? Entón, por favor, un forte aplauso a Sonia Autón, consellera de Cultura na Universidade Lingüística de García, por favor, un aplauso. A Cruz Rivadulla, Conselleira de Educación do Concello de Ribeira. E Alberto Romar, alcalde de Santa Comba. Boa tarde, bueno, benvidos a todos os que estades aquí nesta tarde. É un placer escoitarvos, vervos relatir con esa seguridade, con ese talento que tendes. Nos que nos dedicamos á política, por tanto, falamos moito, dende logo poderíamos aprender moitísimas cousas de vos, de como argumentades, de como o transmitides e de como comunicades. Dende a Consellería de Normalización Lingüística, nos, como Concello, é a primeira vez que participamos e a verdad que non podemos estar moi contentos co resultado. Quixemos facer a final aquí en Vilagarcía, estamos encantados de recibirvos. Ademais, tiñamos, bueno, os centros nos vas a permitir un forte agradimo para o Colexio das Filipenses e para o IES do Carril, porque, bueno, era a primeira vez e chegaron todos os nosos centros a final, pero moitísimas veces tamén o resto dos centros, que sabemos que, bueno, pues desplazarvos e pasar aquí todo o día é un esforzo grande. E, por suposto, a todos os que tedes posibles, a organización, o xurado, bueno, a toda a xente que está por detrás, os técnicos de organización dos concellos, que fan un traballo, bueno, pues durante todo o ano moi importante para que a final resulte así de lucida e todas as clasificacións anteriores pues estuveran tamén organizadas. Somos moitos así a falar, así que non me vou a estender moito máis. Benvidos a Vila García, o que ya nos volvamos a ver en máis ocasións e parabéns porque fixestes desde logo realmente ben e espero que pasada vez moi ben tamén. Así que nada máis, moitas gracias. Boa tarde, bueno, como a miña compañeira, darnos a benvida, agradecer a estarnos aquí e felicitar a todos a organización, felicitar ao alumnado que estedes aquí preparando estes debates, polo vosso traballo, ao profesorado que vos axudou. Cando se estaba vendo, eu os veía debatir e recordábame como son os plenos dos políticos. Entonces veíame reflexar en algún de vos, e decía, buf, iso pasou a mí no anterior pleno, que veíme así en blanco. Entonces, que sepades a importancia, o importante que son estos debates para a vida futura, para buscar un traballo, unha entrevista de traballo, ou, se algún día chegades a políticos, para defenderos ben nos plenos. Noraboa a todos e nada máis. Bueno, boa tarde a todos e a todas. Como xa me van conocendo, comentaronme que fora breve. Nada, simplemente darvos as gracias a pais e nais, a todos os participantes, a organización e tamén, como non, a unha peza fundamental que son as técnicas dos concellos e tamén as profesoras. E a vos, pois, quero vos decir que sodes estaba mirando si votan Santa Coma, vexo que non. Estades dedicando algo moi preciado, que é o máis importante, además de maneira altruista, que é o máis importante que temos todos e todas, que é o voso tempo. Entón, por eso, moitísimas gracias e vémonos para ano que ven. Vale, e agora vamos a deixar a Manuel Curros Enríquez para que, por favor, invite ao membro dos casos. Queremos tamén saber escoitar un chisquiño as persoas que forman o xurado e vou chamar aquí arriba a Paula Cantelar, xornalista.
presidenta do xurado, que nos contará despois a reta final. Luz Zas, profesora de Lingüística da USC, que temos que desculpala porque tivo que marchar, pero estuvo intensamente as jornadas. Tamén chamaría a que suba, por favor, Gabino Vázquez, membro do Seminario de Sociolingüística da Real Academia Galega. E Carlos, non entendo moi ben a letra de tono, Vieito, ¿sí? Que é experto en comunicación política e digital. E, por último, Rocío Loureiro, filóloga e colaboradora do Club de Debate. Dito esto, pasa a ler a acta Paula, a presidenta. A mí pásame igual. Nada, antes de ler a acta, bueno, non vos vou dicir nada que non vos dixera. O primeiro é que espero vervos o ano que ven a todos e a todas, e que non vos desanimedes pesos resultados, que vos dediquedes ao que vos dediquedes, en a que eu aquí vexo canteira de políticos, políticas, de xornalistas, de todo, porque xeralmente, e isto é o que vos animo a que sigades na oratoria, porque a palabra é importante en todo. Dediquedesvos ao que vos dediquedes, con xente sempre hai que falar e defender o noso, o que un quere defender, sempre é importante. Así que teñades claro que os resultados non din nada, que para o ano que ven vémonos máis e mellor. Así que nesta volta, nesta edición do Club de Debate a Lingua, o segundo clasificado, segundo premio, vai para o CPR Sagrada Familia Filipenses, daqui de la 295,60 puntos, así que vai entregar o premio Sonia Outón, a súa concelleira de Cultura e Normalización. Agora queda de aquí para a foto, queda de aquí un poquinho ao lado. É o primeiro posto con 302,10 puntos, é para o IES Terra de Xalla. Vai entregar o premio ao seu alcalde, Oye, pero deberían de ser todos los puestos. Dijo, claro. Vale, facer entonces unha foto de familia ahora de todo o mundo aquí arriba, entonces que se xunte os primeiro e segundo clasificado, o xurado, os convidados, por favor, póñanse aí. Y me había acordado de